Dende a CIGA solicitamos á Xunta de Galiza, a través do 061 e ás empresas, a documentación para verificar que se tiña planificada unha estrategia previa de loita contra o COVID-19. Que foi o que atopamos? Total improvisación, ademais de que case toda a documentación estaba feita con posterioridade a ser solicitada. Non somos traballadores de segunda. Estamos en primeira liña e debemos ir protexidos. En ningún momento se nos proporcionou formación concreta para combater o virus do COVID-19. 061 impónnos unhas condicións que pasan por traballar en ambulancias sucias que provocan que convivamos cunha carga vírica moi alta e unha presión psicolóxica brutal. Resulta intolerable por nós e polos pacientes. Faltan IPs e as mascarillas chegan a contagotas ou non son todas homologadas. Algúnas son tan ruins que sería constitutivo de delito. Un 15% do persoal de ambulancias está infectado e, outro tanto, illado por ser de risco. Sen embargo, traballamos cos mesmos medios e están sendo utilizados e xestionados de maneira inapropiada. En ningún caso se definiron protocolos claros de actuación fronte a casos de contagio para saber exactamente que hai que facer se aparece un positivo ou se tivo contacto incontrolado cun positivo. Como conclusión, denunciamos que dende o goberno de Feijóo tiraron aos pés dos cabalos aos traballadores e traballadoras, pero tamén aos pacientes. E dun xeito irresponsable, improvisado e temerario, os puxeron en gravísimo perigo.